A Pobra collerá o vindeiro domingo 28 de xuño unha multitudinaria manifestación convocada pola Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza. A movilización está previsto que arranque ás 12 da mañá dende as inmediacións do Centro de Saúde da localidade para percorrer posteriormente diversas rúas da vila e rematar na Alameda, onde se dará lectura a un manifesto. Segundo apuntan dende a plataforma, con esta acción o que pretenden é chamar a atención e obter unha resposta a algunhas das súas vellas reivindicacións, como é o caso da cobertura da totalidade de prazas de facultativos e a reducción das listas de espera, así como a solicitude dun PAC en horario de tarde. O PAC é o fundamental, que non temos servicio de urgencias pola tarde, non temos nada. E despois, outra das cousas que tamén pola que protestamos é polas citas. É dicir, un médico dache para 15 días, 3 semanas, bueno, eso xa é fundamental, non? Non hai médicos suficientes como para que che podan dar ao día seguinte. É un mal común? Bueno, moi ben, pero non nos podemos acostumbrar a velo eso como normal. Non é normal que ti pidas unha cita que che den entre 15 e 20 días. 15 e 20 días, vale? E despois, é que as segundas citas tamén son a moi largo plazo. Dende a plataforma din convocar esta manifestación ante a falla de resposta por parte das autoridades sanitarias, a pesar das concentracións e tamén da recollida de máis de 3.000 sinaturas. Xa sabedes que estivemos cas 3.000 firmas e resulta que a Valedora do Pobo lle dou para que lle respondera por esas por 3.000 3.000 firmas. Aínda non respondeu. O sea que eles, quero dicir, deben de estar esperando a que nos aburramos. Outra cousa eu non o entendo, porque, entendedes, non nos dou resposta ninguna, a Valedora do Pobo xa lle puxo un prazo, tampouco lle deron resposta, e entonces agora vamos a facer a manifestación para ver se podemos nós facer un pouco de forza para que nos conteste o Sergas cales son as nosas situacións. Fan, ademais, unha chamada a veciños e comerciantes a secundar a movilización, e piden o apoio dos diferentes grupos políticos con representación municipal, co fin de promover un pleno extraordinario no que se aprobe unha moción de respaldo ás súas solicitudes.